cada campaña se perdían máis ou menos 2 barcos da flota. Cada barco levaba como 70 e pico homes. Na casa que había bacallau, que era comida de pobres solamente, pois se tiñas bacallau non había fama, había abundancia. Eu vexo a luz por primeira vez. O que palpo é que meu pai está en Terranova, nos grandes bancos de Terranova. Entonces, a partir de aí eu vou crecendo en un ambiente de mariñeiros, casa de mariñeiros. Chego á casa xunta meu pai e digo, bueno, eu non quero estudiar máis e voume ir para Terranova, pero ademais dun xeito moi decidido. E meu pai era un home moi serio e moi tajante. Dime, rapaz, ves estas mans? Os dedos se lle congelaron 3 ou 4 veces en Terranova, así que ti pro mar non vas. Eu anduve en Sudáfrica, en Argentina, en Namibia e tal, e era moito máis levadeiro polos temporales e tal, non había eses temporales, aínda que en Malvinas sí que había temporales, pero xa eran barcos moito millores. E xente que foi conmigo para a Argentina en barcos relativamente bons, dicía, eu teño que volver a Terranova. Eles querían volver á pesca da pareja do bacalao, moito máis sacrificada, pero pola razón que fora, eles querían Terranova.